Plácido Romero foi máis ca un profesor de historia. Era o mestre de película o que todos creeríamos ter no instituto, pero tamén un documentalista da nosa memoria que plasmou historias e vivencias que nos recoñecen como a colectivo, local e de país. Agasallounos con pezas que nos convidan a non esquecer quen somos e de onde vimos. Formado na España en branco e negro, buscou claros no medio das sombras. Pescudou cores e respostas ao noso pasado para proxectalo ao presente e cara ao futuro. Ensinounos que a historia, con mayúsculas, non é só un relato pretérito, senón unha ponte que conecta o que fumos co que somos e habemos ser. Esta peza musical que está a soar titulada Somos onte, fumos mañá está inspirada no derradeiro documental de Plácido, Pretérito imperfecto, no que o profesor volta a súa infancia de alumno de La Salle de Verín nun imaginativo intento de reconstruir as sortes dispares que a cada compañeiro reservaba a vida de adultos. Somos onte porque a nosa esencia está moldeada polo que ven de atrás. Fumos mañá porque a historia construímola nós. Cada decisión que tomamos hoxe fai o noso futuro. Plácido capturou recunchos e rostros do pasado para mosarnos como seguen vivos, como a memoria é o faro que alumea o noso camiño cara adiante. Plácido Romero entra a formar parte dese pasado que se afanou en comprender e que quixo partillar con nós. Que o seu legado inspire as futuras xeracións de cineastas e de cidadáns. Como un espírito que non atopa descanso, volvo ás rexións abandonadas da miña vida. Maravíllame de que haxa moito da vida da miña infancia que sigue aquí. É como atopar un antigo amor que, a pesar dos cambios do paso do tempo, podo distinguir aquelas delicadas faccións que aquel antigo eu amou tanto. Como esquecer a miña rúa e a casa onde nacín, hoxe totalmente transformadas. Quen nace neste pueblo vese acompañado por el no resto da súa vida.